Silencio. Graba. 99, 3 segunda. Acción. Cando frío aperta co vento do norte. Os Krivínski xurde xa no 2002 e durante estes anos fomos madurando a idea de poder facer tamén unha especie de continuidade con esta historia, non? 4 anos peleando para facela é unha cousa moi potente porque é unha cousa de corazón, non é unha cousa de mercadoría, nin de cartos, é unha cousa, non sei, que sale de dentro e que había que facela e así está implicado todo o equipo e así ten esa forza que ten. Ao principio era máis anacrónico, non tiña un contexto histórico, entón para facer o largo situámonos na Segunda Guerra Mundial. Ese foi, digamos, que un pouco unha novedade que incorporamos para poder facer unha longa e contar a historia xa do clan Krivínski, non só dos dous irmáns, sino de onde veñen, quen eran os pais, que fan ali, quen é a vaca, como son, como se relacionan. Silencio. Creo que nesta película o que hai é unha mistura de xéneros, non? De alguma maneira do que se está falando é dunha road movie, o que pasa é que apenas hai coches, entón, bueno, falaríamos dunha vaca movie, porque é un pouco un dos motores da acción da película, do conflicto da película, o feito de que a nosa vaca, de Theodore e Mikhail, escapa da casa e temos que sair na súa procura. Ademais a nós síguenos uns nazis, a eses nazis ademais visitan os americanos nun submarino, bueno, hai unha verbena, a verdade é que son moitos elementos que están conxugados aí con moita precisión por parte de Miguel e de Quique, que son os autores do guión. Pois eu creo que as expectativas de distribución e de taquilla desta peli son moi boas, é unha peli moi particular, pero que ten mogollón de chispa e está, bueno, creo que é alucinante. De feito, o rodaxe está sendo moi duro, estamos facendo un mogollón de extras, de horas extras, estamos nos mollando, estamos en Cantís, vamos, cunhos ventos de copón e o equipo está respondendo genial, e é tamén por eso, porque se va vendo o material que vai chegando e vamos, é estupendo, o sea que as expectativas moi boas. Polo que intuímos vai quedar unha película penso que moi especial, moi chula. Xente galega toda, creo que hai unha persoa ou dúas de fora, todo o demais sempre intentamos que se fixera así con xente toda daqui, e moita aposta por primeiras películas de moita xente do equipo, director de fotografía, director de arte, postos importantes, relevantes, como que teña frescura, que teña forza de inicio. Para empezar esta película tens que atopar a financiación tamén, claro, é unha cousa fundamental, sobre todo para un largometraxe feito en 35 mm, ou sea, de cine, fai falta pasta. Entón, para esa operación xuntámonos Cabo San Lorenzo, que é a miña produtora con Canasa, con Cheveret, e a produtora de Quique, que é Control Z, e a produtora de Farruco e Luis Tosar, que é Circo Cine. Xuntámonos, digamos, 3 produtoras galegas pequenas, para encarar este traballo, non? O Miguel de Lina e eu fomos hasta o fin do mundo para poder conseguir cartas para esta peli. Chegamos hasta a Berlinale, tuvemos que atacar o stand de España ali para que nos deixaran falar con distribuidores, isto foi unha chaladura. Porque si dices amigo que o que pasou onte non podía. Sigue dependendo dos departamentos. O sea, hai departamentos que son de homes, o sea, por exemplo, o sonido é un departamento de homes puramente. Eu creo que de todos os anos que levo traballando, só traballei con unha muller. E no departamento de eléctricos tamén, con esta que hai aquí, tamén sigue sendo un mundo de homes. Directoras tamén, por exemplo, aquí en Galicia, moi poucas. E primeiras tamén moi poucas. Podes dicir que eu e outra. Revisa no teu diario, pasa porque sí.
é do máis contento que estou da película, da selección do casting. Para min cada personaxe está super apropiado, cada actor está super apropiado para o personaxe que lle tocou. Empezando polos protagonistas, evidentemente Miguel de Lirio Serreta, Fareiro Celso Bugallo, nos submarinos están Iván Marcos e Tosar, ou Pepe Soto como Monteiro, Manuel Cortés e Patricia Lorenzo. Cada un está nun puntiño exacto que eu creo que moi ben escollido. Porque se deixa esa vida pasa porque... Cine galego agora ten, sí, hai polo menos un ferver, hai unha capacidade de produción grande, no cine galego xa se pode dicir que está todas as fases da produción, podémoslo facer xa desde aquí, excepto a fase de laboratorio que hai ainda hai que ir a Madrid, pero o cine galego está madurando bastante, sobre todo os equipos de xente, os equipos técnicos, hai tamén un cuadro de actores xa importante, con moi boas maneiras de facer tanto dentro como fora. Digamos que está nunha especie de adolescencia, está chegando xa a unha maioría de idade aí, está nun momento bastante chulo, e logo que se está tamén producindo bastante agora. ¡Acción! Corta.